Bueno, iniciamos unha charla máis de tantas que levamos en este ano centenario e hoxe recibimos a presencia de xogadores do primeiro equipo, neniños todos, bueno, algún medio neniño, e vounos a presentar dicindo unha semblanza sobre eles o pouco que sei, porque algúns conozco moi pouco. Empezo por Israel, que, bueno, non se conocía hasta este ano, e de ti podo decir que creo que tes bons reflexos, unha boa ubicación dentro do marco, referíndome a que colles moi ben esa bisete de ángulo que hai que coller entre pelota e portería. E logo hai algo que me chamou a atención moito de ti, que os penaltis. Creo que levas parado dous, me parece. Sí. E algún que casi o enganchas, o sea que, ben, en ese aspecto gustasme moito. Vamos con Sergio. Tampouco conocía, mira, veciño pai e máis eu, e non o conocía de nada, non sabía que existías, bueno, pouco podo decir de ti porque vinte pouco hasta ahora. Sí, dá a sensación de que tes fútbol dentro e que o tes que quitar, tes que dicir que salga, e para iso hai que pelear todos os entrenamientos aí como un toro e demostrar de que ti podes valer. Eu creo que sí, eu vinche aí unha vez unha arrancada desde a defensa hasta arriba, non sei, un partido aquí na casa, que dixen, bufo, que ten ese chaval, causaste boa sensación. E a seguir, de Mella, pois, conozco da vez anterior, e máis desta vez, e, bueno, tuve moita pena cando marchaches daqui, e moita alegría cando viñeches. Podo dicirte que eres un bo centrocampista. Non sei se máis cerca da portería ou máis lexos, eso sí que non o sei, porque non che... Depende do partido. Eso, non che collín aínda o fío. Quedome con aquel gol en Silva, que creo que foi a vitoria fai 2 anos. Entón aí pensei, este tío está un poquinho máis cerca da portería que a pegada que ten. Bueno, deixásteme así, algo de gol falta, dudando, bueno. Pero ben, o sea, para min eres un bo centrocampista. Tes presencia, tes físico. Creo que entre todos os que estades aquí, creo que tedes moita mellora, moita mellora. Esa é a miña sensación, mas tende xuventud, que é o máis importante. De Jaichenko, pois tamén outros novos, non conocía tampouco nada, as nenas que me rodean axúdanme a verte mellor. Entonces, que podo dicir ti? Velocidade, regate, eu que sei, eu creo que tes moito máis fútbol co que estás demostrando moito, pero creo que ainda hai moito máis cousas dentro de ti, creo, Sí. Bueno, eso é bo, non me importa onde sea, mellor aquí, pero si en outro sitio, nós o que queremos é o bo para ti. E por último, Landeira, bueno, eu non che conocía de nada, confundíache, verdad, co dianteiro centro? Con Fuentes, sí. Con Fuentes. Decir que causaste unha impresión formidable. Vinche salir 2 ou 3 veces aí con balón despois de facer un amago delantero. Parecíasme un pequeno Beckenbauer, se oiches falar unha vez de Beckenbauer. Gustásteme moito, logo, bueno, vas ben de cabeza. Eu creo que cada día que pasa melloras no campo. Esa é a miña sensación. Bueno, pois mellor para ti e mellor para o equipo. E unha vez dito isto, pois vamos a facer unha preguntiña sobre o tema de hoxe, que traigo a preparación física no fútbol. Vamos a facer unha pregunta sobre iso. Empezamos por... Por mí? Sí, vamos a empezar de izquierda a dereita. Para ti, que si é fundamental a preparación física no fútbol, Israel? Obviamente é moi importante a preparación física para logo estar no campo, poder estar ben posicionado tácticamente, prevenir lesións, é moi fundamental. En este tema tiña unhas preguntas feitas que eu las comentei e non as apuntei, teño que ser sincero, e todas pertenecen ao mismo tema, non? Seguirme continuando vos algo máis sobre a preparación física, porque exactamente a pregunta non a teño, sabes?
Teño outras preguntas para faceros. Que che tocou a ti Sobre o adestramento. o adestramento? Eu diría que no adestramento podemos destacar tres aspectos distintos, que serían o físico, o técnico e o táctico. As tres partes creo que son super importantes e que hai que adestrarlas cada día, tanto colectivamente como individualmente. Bien. O da táctica deixaremos aos entrenadores, Os que saben. os que saben. A Mella, Bueno, sobre todo os beneficios que ten esa preparación Eso física e o fútbol, que, bueno, sobre todo distinguir dous aspectos, o tema físico e logo máis o anímico ou mental, vale? No tema físico sí que aumenta esa resistencia física, nosa capacidade aeróbica, debido ao que temos que aguantar 90 minutos cun ritmo medio alto, case sempre. E, bueno, logo tamén axuda pois a aumentar a concentración, a aprendizaxe, esa capacidade aí cognitiva do cerebro. E logo, na parte máis mental, máis anímica, sí que axuda a gañar confianza e, sobre todo, a desprender un pouco esas habilidades sociais, xa que é un deporte de equipo e tens que convives máis cos teus compañeros de equipo que a tua familia, case. sí, sí. Entón, esas habilidades, pois, tamén axuda a sacalas. Aí acórdome eu que isto, mentre entrenei, estaba máis cos xogadores que ca familia. Tal cual. Imagínate. Que che tocou a ti da preparación física? Tamén un pouco como Israel dos entrenamentos un pouco por completar o que dixeron eles, que no fútbol hai moitos apartados físicos, dende o aeróbico, tamén o mental, hai moitos apartados nos que podes traballar para mellorar, temas de coordinación, forza, velocidade, explosividade, que tamén depende un pouco da posición, pois Sí. sabe? Sí, sí. E, a min personalmente influeme moito, penso que hai que estar ben preparado sempre, tanto nos entrenamentos como no partido, un pouco por completar a súa resposta. Perfecto. E por último, Como ter un bo físico no fútbol. sí, Penso que o principal é adestrar principalmente a nivel aeróbico para chegar aos finales dos partidos en mellores condicións. Se pode ser co rival, recuperar antes cando termina o exercicio e tamén adestrar a nivel máis de forza, máis específico para a potencia ou similar para os duelos, os choques, ser rápido no campo e demais. Tamén é moi importante a alimentación, intentar coidarse sempre que se poida, tratar de non comer alimentos ultraprocesados, con moito azúcar e demais. Por último, destacar tamén un aspecto que ás veces esquecemos, que é o descanso, que penso que é moi importante, descansar as horas que son necesarias e cando se debe, que é moi importante. eu creo que tocamos temas, bueno, cousas importantes dentro deste tema, non? Está falando día da hora da alimentación, que antes non a tomábamos en consideración. Cada un comía unha empanada tal, pois iba a xogar. Pois iso é distinto, non? Cuidámonos e comemos pois 3 horas antes do partido, o sea, bueno, pois dito isto, vamos a preguntar a Ismael xa cousiñas entre vos, porque a xente que nos vexa, sobre todo chavales ou chavalas, pois que se enteren un pouquiño da vosa vida. Por exemplo, chamoume moita atención túa de que xogaches en moitísimos equipos, 7 ou 8 equipos, non só gallegos, sino chegaches hasta Aragón, non? Correcto. Teño apuntado a Sariñena, a Calamocha, lá por Huesca, Teruel. Sí. Esa comarca que se chama Comarca dos Monegros tratouche ben, eres aventurero. Que pasa? De contar. Bueno, todo empezou cando ascendí co Arenteiro en terceira, que surgiu a posibilidade de sair fora da casa. Bueno, era xoven e fui para lá e la verdad que foron años moi bons, plan coa xente dali increíble, un trato espectacular e aventurero, non? Hai que aprovechar as oportunidades, que nunca se sabe onde vas a acabar. Fui para ali, foi de maravilla, xoguei un playoff a segunda B, sendo importante para o equipo, e la verdad que tengo un recordo espectacular dali.
Bueno, é fundamental, sobre todo tratarte ben e que te encontres a gusto no lugar, pois é ideal, sobre todo para a xente que empezarías así, con ganas, con moita ilusión, con e gustou o tema sí. Casi te nos casas alá, pero bueno, No, eso non. Sergio, viñaches moi tarde, todo isto xa está a máquina toda preparada, e chegaches aí, e foi unha pena que non viñeras antes, porque vexo que podes dar máis, non? Se empezaras seguramente sería outro Sergio. Pero vouche preguntar que obxectivo se gustaría alcanzar, polo menos esta temporada, xa que empezaches sería a medias. Sí, é moi complicado chegar coa temporada avanzada, pero tamén penso que gracias aos meus compañeiros, ao corpo técnico, ao enxerar o club, que me foi super fácil adaptarme, tanto entrenando como xogando, como obxectivos, pois, seguir disfrutando do fútbol, estar contento, tranquilo, además estando en casa é moito máis fácil, pero mellorar como xogador e no que pode xogar o Estredense. Perfecto, ese é o que eu quería tamén que quixera, xogar no Estredense, a meta. A primeira meta, logo iremos. Bueno, de Mella, claro, como nos marchou, esta pregunta teñense que facer, non? Como experiencia, bonita, estuveches a gusto, aprendiches máis, Sí, experiencia bonita, hai que vivila. Quedoume moita pena de marchar de aquí, todos o saben, costoume moitísimo, pero bueno, xurdiu a oportunidade, a verdade é que gustoume o proxecto que me propoñían e demais, e dixen, pois, aproveitemos a oportunidade. Non demostrei todo o que quixen, gracias a Dios volveronme a abrir as portas da estrada. Bueno, son experiencias que hai que vivir, recomendo vivir, ainda teño 23 anos e, bueno, quedome con ese recordo bo do corpo técnico de Vila García, os meus compañeiros que fixen ali. Eso é o máis importante, me parece. O fútbol non só é o fútbol, sino o que deixa. O que nos quedamos é con eso. Claro. É importante chegar a calquer sitio e ter unha porta aberta. Totalmente. Eso é fundamental. Vamos a ver, Heichenko, explica como chegaches aquí. Eu non sei como chegaches, como apareceches aquí na nosa comarca. A primeira chamada foi, non recordo exactamente de quen, se foi Toño ou Javicho, non me acordo, pero estaba de vacacións, había collido unha viaxe a Tenerife, e lle dixen, falamos a volta, quero desconectar, un ano complicado porque co filial tivemos unha mala temporada, co primeiro equipo ata o final estivo aí que se complicou, quería desconectar e ao volver, recordo que foi un luns, creo que esta vez foi Javi, que falei con el, máis ou menos podía ir por aí o tema, podía acabar aquí, non estaba a posibilidade. Pasaron uns días e logo sí que falei con Toño, estaba no tren que se nos cortaba a chamada todo o rato, el contábame o que podía pasar aquí, se iba a estar mellor que ali, eu tamén estaba valorando se me podía vir mellor que quedarme ali, a conclusión foi que sí, estou xenial aquí, o que buscaba era ter minutos, xogar, que creo que é o máis importante. Bueno, dende o primeiro día todos os compañeiros espectacular, non mo esperaba un ambiente tan bo, tan cercano, e iso que hai xente de todas as idades, hai ata padres aquí. Sí, no, pero si algo hai que destacar do Estredense é iso que estás dicindo, Sí, sí. Non só desde dentro que o vivides, pero desde fora vemos, dices que é unha familia, pero eu creo que máis que unha familia, sabes? Sí, totalmente. Eso notámoslo todos. Os que entendemos un pouco de fútbol. Sí. O que ven a ver solo, bueno. Pero valeu a pena. Convenceronche, valeu a pena. Totalmente. Ademais, as cousas van ben. Van ben. Así que a decisión foi a
acertado. Bueno, pois pues tenemos de reunión para ver que pasa po ano que ven. Vale. Bueno, Landeira, entonces, que para ti que é o máis emocionante no fútbol? Porque eu creo que estás empezando ainda, é moi rapaz. Sí. E quedache moito. E que é o que máis emocionante para ti? Creo que o máis emocionante para todos os que xogamos este deporte é a competición. Creo que as situacións que vives dentro do terreo do xogo, esas experiencias, pois ao final é o máis emocionante. A mellor hai xente que lle gusta entrenar máis ou menos, a mella gustaría moito, pero que nos gusta a todos é competir, creo que é co que estamos felices todos. E logo tamén me quedaría co que dixo Mella das compañías, das persoas que coñeces no fútbol, esas vivencias que tamén te dá, iso moi importante. Sí, fundamental eso. Vamos ao noso porteiro. Vai nos explicar ahora que é o máis importante para ser un bo porteiro, eh? Bueno, Porque é o primeiro que veo as charlas, o primeiro porteiro. bueno, o máis importante, pois, a comunicación cos xogadores, coas defensas, que é o máis importante, porque podes evitar moitas situacións de gol sen hacer ninguna parada. Sí. Iso, para mí, é de las máis importantes. E logo, obviamente, pois, plan, a técnica de blocaxe, estar ben colocado na portería, anticiparse, xogo cos pés, balón aéreo, bueno, todo que Conleva ese mundo. leva o mundo porteiro. Sí. Desde a grada nos non oímos e verdades moito ou pouco. Ti eres dos que gritan, dos que estás falando cos compañeros ou non? No, É que non Hai os dos- porteiros calados non me valen. Este é dos que se enfada. hai dos está ben. hai dos momentos, a comunicación normal de partido, de xogada, de estar, Sí. obviamente tes que levar un pouco a voz, porque non te Perfecto. escoitan, e moitas veces non escoitan, aunque estes. Bueno, E logo se hai momentos de que hai que falarse un pouco, en plan, seguirlles Vale. Perfecto. estén concentrados. Bueno, a Sergio sorprendeume tamén que estiveras entrenando a nenos pequenos. Non che vou dicir que nenos porque xa os conoces. Sabes a relación mía con algún. Pero gustache moito entrenar. Sí, bueno, foi Non ti. xa. Foi unha cousa que me surxiu de imprevisto, a verdade, nunca pensei. E bueno, é un novo reto para mí, porque eu tamén crezco como persona, porque ao final son experiencias novas, é outra forma de ver o fútbol, pero, bueno, tamén penso que a mellor cando sea maior non o sei, pero agora mesmo non me vexo como entrenador, porque eu penso que a máis nivel é un cargo bastante importante, que para un tipo de xente eu non me vexo, a mellor dentro de 15 anos, sí, pero eu creo que non serviría agora. Non, ahora mismo non sabes. Pero a pregunta de se seguirías ligado ao fútbol toda a vida, deixámola. Non sabemos nada, Non sabemos. Bueno, de Mella, así unhas preguntiñas seguidas, e ao mellor decimosles aos homens demais. Por exemplo, puñía aquí, de neno que quería ser? Quería ser Futbolista. futbolista, bueno. Futbolista todo. Perfecto. Tes algún ídolo? Nunca fun de ídolos, a verdade, nunca fun de ser fan dun único xogador, Sí. pero bueno, sí que fixeime moito en Kroos, Iniesta, así desta época, e bueno, así os poucos partidos que puiden ver de Zidane e demais, pero bueno. Sí, vale. Falábamos de entrenar, gustache moitísimo entrenar. Esta pregunta trampa, No, digo, pero... Non, falaron eles, digo, me encanta entrenar. Sí, gusta entrenar, pero bueno, hai días que despois de traballar todo o día, pois Sí. chuvia, frío e demais, Sí. a familia na casa, pois o viaxe custa un pouco, pero bueno, unha vez estás aquí, sí que gusta entrenar, estar cos compañeros, despexar a mente un pouco, e Sí. sí. Vale, Global, sí. sí. Sí, global. Sí. Bueno, vamos a Hitchenko. Esto me lo dijeron unas niñas, te lo tengo que decir. ¿Por qué cambiaste el peinado? ¿O porque tenías esas trencitas que estaban locas con las trenes?
Son unha persona que co peinado encántame cambiar. Podo estar 3 meses rapado, Sí. ao día seguinte telo blanco ou Ai, facer sí. calquera cousa. Este ano tocou máis relaxado, non facerlle nada, deixar Así. crecer, atalo, pero algo ten que haber sempre, que había que meterle algo que fueron Sí. as trenzas. Que van a volver, Van Sí. a volver seguro. Bueno, ahora xa te anticipaches. A min dixeronme, dai un recado, que as volva a ter. Van a volver. Vale. Pero para partidos importantes solo. Ah, vale, vale. Importantes son todos, Sí, sí. pero importantes... Cando, bueno, non sei que faz, estudias e traballas, non sei, que faz no tempo libre. A ver, Non sei que quero dicir, senón, se hai moitos problemas. Xa jodido. Home, é que eu... a Non, non se fago. No, sí. Eu vouche dicir a miña rutina. A ver, sorry. Pola mañana vou ao gimnasio, sempre falo con eles, estou co WhatsApp falando con eles no gimnasio. Eles sempre dinme que non fago nada, pero eu chego aí, entreno, fago traballo de pesas, cada día o que toca. Ao acabar o entrenamento vou a correr, media hora. Ah, Chego a casa, como tranquilo, e agora hai pouco tempo estiven axudando un colega que ten unha empresa de diseño. moi ben. Estou aí un pouco Ben, ben, ben. co diseño gráfico e nada, pois agora a tarde veño aquí, entreno, Perfecto. chego a noite. Bueno, era por saber, por esas fans que sepan que... Sí. Bueno, el Landeira, pois... Bueno, quedábame antes de algún gol deses que metes que levanta a xente. Con cal te quedarías? Que gol te quedarías? Habrá varios. A ver, eu penso que Marcou algún. o que pode haberme marcado máis foi o primeiro co primeiro equipo, co Pontevedra, pero tamén foi un gol normal, e a min gustan os goles que se recorden, non? Sí. Que eu penso que o primeiro que metín aquí oficial foi o mellor que Foi tive bonito. en toda na miña carreira. Foi bonito, foi. Estamos lo vendo ainda. Bueno, de Landeira, como foi que viñeras pa aquí ti? Si estás contento? Sí, eu estive no Sigüeiro ano pasado, Sí. na Preferente Norte, quedamos terceiros nunha boa tempada e no verán chamoume Uzal para... Uzal. Sí, díxome que os adestadores querían falar comigo. Perfecto. Eu fui un pouco máis fácil que Jaichenko de convencer. No primeiro momento que falei co míster xa transmitiume moi boas sensacións, era un ano importante para este club, un ano bonito, centenario, transmitironme confianza, tiña ganas de volver a xogar en terceira, o estadense sempre me gustou, foi fácil, a verdade, se estou contento, pois sí, creo que estamos facendo unha boa tempada, ao final, según o que min os meus compañeiros, fai tempo que non ven tanta xente ao municipal a ver os partidos e ao final tamén notase, te arroupan e estás contento, sí. Sí, mira, e como central, unha pregunta, marcarías a moita xente, a moitos delanteros centros, non? Sí. Non sei se che gustan máis os que están fijos. Os meus compañeros ten unha broma comigo que Santi Gegunde, que Sí, sei que é. ao parecer xogou moi ben contra min, vou dicir que Santi Gegunde foi o máis difícil de cubrir nesta tempada, Sí. aínda que hai outros bastante bons. Sí. Pero tamén che preguntaba se che gusta que o dianteiro sea a vieja usanza, non de Sí. ese estático ali para por un exemplo de Gamarra, que xoga moi Sí. sempre no sitio. A ver, eu prefiro que sexan así, sempre que poda ganar os duelos eu, Exacto. máis fácil. Sí, sí, sí. Se non estar No. correndo detrás dos que son rápidos e pequeniños é sempre máis difícil. É moi complicado. Sí, é complicado. É moi complicado. Sí, a mí cústame arrancar e tal. Os outros al final é chocar. Sí, aí hai que ter unha boa coordinación co outro central
estar moi atentos a que, bueno, é así. Bueno, esta pregunta vai para todos, a ver se tendes algún recordo especial do fútbol, do que vos quedou, pero tanto dentro como fora, no mellor, pois non sei, Sergio alá en Calamocha dixeron guapísimo ou qualquer cousa, eu que sei. Obviamente o playoff a segunda vez co equipo tamén foi un ano, éramos como unha familia, éramos unha plantilla curta, todos da mesma idade, e foi eso, o playoff, e logo en plan o equipo, a familia que formamos fora do campo, que Eso onde foi? en Sariñena, En Sariñena. Vale. Creo que eso foi lo máis. Bueno, si vamos a Huesca, vamos parte del que nos... Sí, cuando queráis. Sí. Sergio, tes algo por aí? Sí, algo por aí. Que ti ainda estás moito leciño. Algo parecido, cando ascendimos á división de honra no primeiro ano de juvenil, pois creo que foi unha recompensa, un ano moi duro, pero tamén moi bonito, e ademais éramos non só un equipo, unha familia, e ascender cos teus amigos, pois é algo super bonito, que recordo con moitísima alegría, e que me ve super ben como persoa e como xogador tamén. Bien, ti tes algo? Eu por destacar que o meu adestrador dende os 4 anos ata os 18 foi o meu pai. Mira, Bueno, cousa bonita. sí, verdad. Disputar a Copa do Río ano pasado contra o Granada de Valencia tamén quedaríame con hombre, eso sí. Sí, pero quedome co primeiro, verdad? Sí, eu sí. Eu tamén. Eu son moi sentimental en ese aspecto. Que che contes algo por aí? Eu estuve en 2 ou 3 ascensos, tamén descensos, que eu penso que teñen a súa parte boa casi sempre, casi sempre, aínda que sexan descensos, fanche mellor como xogador, como persoa, todo. Algo que me marcara moito, a ver, xoguei contra un primeira división, que foi o Mallorca tamén. Bueno, despois tamén a min gústame máis vivir o día a día cos compañeiros, todo, e logo cando se cumplen os obxectivos, aí sí que todo eso podemos celebrar e tal, pero o día a día de ver como vais mellorando, tal, eu penso que é o máis importante. E logo para despois ver como eras a principio de temporada e ao final. Sí. Penso que o vivir o momento. Sí. Erandeira, tes algo por aí? Eu non teño ningún así reciente, pero vou contar unha anécdota que teño de pequeno, sería Benxamín ou incluso pre-Benxamín. Bueno, eu teño familia en Ribeira e o meu primo e o meu tío, bueno, o meu tío era o entrenador do Atlético Ribeira. Eu fun ver o meu primo que xogaba nese equipo nun torneo de verán. E o porteiro do Atlético Ribeira lesionouse. Non sei que pasara, e o meu tío fixo un chanchullo aí, puxome a mí a xogar de porteiro. Acórdome que o Sálvora meteu unos 8 goles e un do medio campo que tragueimo ben. Bueno, pues é un bo recuerdo. Bueno, traigo aquí unha pregunta, porque xa estamos acabando, para pensar un momentiño e a ver que decides. Parécese un día, parece que son amigo en castellano, pero vou dicir en galego, parécese un día o outro no fútbol. Un día se parece al outro en el fútbol. Parecerase un día ou outro. A ver, vamos a pensarlo. A ver, que me responde así algo xa. No día a día, de adestrar... No, estou falando de fútbol de partidos, de xogar. De adestrarse sabemos que é moi repetitivo, todo ano. Algún día se parece a outro. Antes de empezar o partido, en conjunto, os rituais exactamente, todo eso, os rituales dos partidos son sempre os mesmos. Pero eu me refiero no conjunto do partido, do día, é dicir, desde que te preparas para o partido, pois marcho da casa ahora para xogar, hasta que chegaches a casa e xogaches o partido. Para min sí, son parecidos. Son parecidos.
excepto os 90 minutos dentro do partido que pode ser totalmente diferentes dun partido a outro, dende que saio da casa ata que chego son similares, diría. Sí, a vida fora do partido. Correcto. O partido O parece dentro dos 90 máis ou minutos. menos, bueno, eu se che digo, non hai dous partidos iguales, Eso me refiero. pero entendinche. Algo por aí. Un pouco penso Así. igual, creo. O que non é o partido intentas que sexa sempre similar para estar cómodo, logo dentro do partido poden pasar Moitas cousas. infinidade de cousas, sí. Bueno, vamos a dividir en dúas partes. Estarán os partidos que ganamos, estarán os que perdemos. Ibas a decirlo. Aí xa temos un Aí xa cambio. cambia. Xa temos un cambio. E logo están os cambios personales, porque todo o mundo temos emocións. Sí, claro. E temos un humor distinto, e unha forma de ser distinta, unha ilusión distinta, e cada un leva dunha maneira. Correcto. Entonces, podemos dicir que sí, porque hai un ritual todo cerca ao lado do fútbol, e logo, pois que non tamén, porque... A nivel emocional non tanto. Exactamente. Bueno, pois eu estou encantadísimo, ou estuve, de estar con vos, de conocervos, os que non vos conocía, e darvos as gracias en nombre da directiva por estar aquí, e encántame que veñades todos, por lo menos os da plantilla, para que pues, a xente que vos recorde, que vos conozca, vale? Gracias por todo, fillos. Gracias a ti. Gracias a ti.